Ola, son Claudia Rovira Macho e hoxe vou a falar sobre un animal moi importante aquí, en Galiza, sobre o oso pardo. O primer punto do que vamos a falar son as súas características. Vemos que o oso pardo é un animal mamífero. Caracterízase pola súa pelaxe densa e grosa e de cor marrón. Pola súa pequena cola, apenas de 7 ou 8 centímetros, e a súa enorme cabeza, rematada en 2 orellas redondas. O animal é o máis grande de toda a fauna ibérica. O seu corpo é extremadamente robusto, por iso os machos pesan máis. Con paredes, o peso dos machos é de 150 a 230 kg. E o peso das femias é de 80 a 150 kg. Para rematar as características, o dato máis destacado dos osos pardos é a hibernación. Segundo punto, causas da súa extinción. Se esta especie chega a extinguirse, as consecuencias sería a perda dunha especie básica nos ecosistemas. Tamén perderíase unha especie emblemática, chamada paraugas, é dicir, que require un amplio territorio para vivir e permite conservar grandes espazos e especies protegidas. Punto 3. Consecuencias da súa extinción. A principal causa deste grave problema é a caza masiva que se produce sobre os osos pardos, e o responsable deste problema somos nós, os seres humanos. Desta causa hai outras, como a perda dos seus hábitats naturais, o cambio climático, a contaminación, a sobreexplotación de especies e as especies invasoras. Punto 4 e último, ideas que se propoñen ao respecto. Unha das fundacións que máis me chamou a atención foi a Fundación Oso Pardo. Esta fundación ten un proxecto chamado Life Oso Corel, que trata da expansión de territorios para os osos pardos na Serra do Courel, Galicia, España. A fundación que encontrei foi a Fundación do Oso Pardo de Asturias. Esta fundación ten como fin promover e desenvolver actividades para conservar o oso pardo e os seus hábitats. E ti que? Anímaste a salvar os osos pardos mentras falas en galego?